Esta é a cociña, perfectamente equipada. E este é o salón. Moi ben, e logo as ventanas dan ao xardín. Podedes botar unha ollada. Pois si, dan ao xardín. Este é o dormitorio principal. Esta é unha habitación aínda que non está baleira. Esta habitación é perfecta para unha rapaza. E a min que me importa? Xavier, non sexas maleducado, home. Bueno, entón só queda asesinar aos antigos donos. Como que asesinar? Como que asesinar? Sen asesinar non se pode comprar. Eu non son un asesino. De primeiro temos callos con garbanzos, sopa, empanada de mexilón. O primeiro. De segundo temos filete de terneira ou rodaballo. O primeiro. E postre ou café. O primeiro. Ola, bos días. Entremos para ver a casa. Esta é a cociña, perfectamente equipada. Non habrá cucarachas en esta casa, ¿no? Podedes botar unha ollada. Pobre señora inculta que solo sabe hablar gallego. Só queda asesinar aos antigos donos. Como que asesinar? Anda, vámonos, Paco, que esto no es nada serio. Entremos para ver a casa. Esta habitación é perfecta para unha rapaza. Hai algún outro sitio onde poida xogar a rapazas? Podedes botar unha ollada. Venga, vamos a buscar ese sitio. Entón só queda asesinar aos antigos donos. Como que asesinar? What's the witches